Bo día a todos e a todas. Damos comezo ao pleno para sortear proceder ao sorteo das persoas que serán as componentes das mesas electorais. Isto faise informaticamente, facemos nas oficinas, un representante de cada grupo, ou dous, bueno, os que queiran, pero digo por capacidade de trasalir no mostrador que suban, e a secretaria tamén, para dar fe, e, bueno, sube César, si queres, ou que ben, vamos o sorteo sin problemas, non? Ben, este é a mesa da Silva. Presidente, Figueira, Caamaño, Marcos. Primeiro vogal, García, Maroñas, Filomena. Segundo vogal, Calvo, Castro, Alejandro. Suplentes. O suplente primeiro do presidente ou presidenta, Arias Blanco, Manuel Francisco. O segundo vogal, o segundo suplente do presidente ou presidenta, Meira Cuesta, Ángela. O primeiro suplente do primeiro vogal, Rodríguez Freire, Pablo. E o segundo, Queiruga Miniño, Manuela. O primeiro suplente do segundo vogal, Martínez Romero, Diego. O segundo suplente do segundo vogal, Filgueira Figueroa, Adrián. Na mesa de Tállara, presidente Lorenzo Oliveira Cifredo. Fago así porque lle toca moitísimas veces. O primeiro vogal, Moledo Lojo Martín. O segundo vogal, Castaño Iglesias María del Carmen. Suplentes do presidente, o primeiro suplente, Alborés Gómez Iria. O segundo suplente do presidente, Díaz Filgueira Alberto. O primeiro suplente do primeiro vogal, Martínez Yáñez Santiago. E o segundo suplente do primeiro vogal, Arufe Carredano Diego. Primeiro suplente do segundo vogal, Cutrín Abeijón María Sol Pura. Segundo suplente do segundo vogal, Pérez San Martín Virginia. Camboño. Presidente, Fojo Magán, José. Primeiro vogal, Ares Rodríguez, Jesús Manuel. Segundo vogal, Ferreiro Moledo, Marcos Manuel. Primeiro suplente do presidente, Pérez Bahamonde, Rodrigo. Segundo suplente do presidente, Brea Hernández, Silvia. Primeiro suplente do primeiro vogal, Queiro Abeijón María del Carmen. Segundo suplente do primeiro vogal, Hermida Piñeiro Ramón. Primeiro suplente do segundo vogal, González Blanco Mari Carmen. E o segundo suplente do segundo vocal, González Abeijón, Amelia. Vamos a lexendo. Presidente, Sambame Ro Luz María. Primeiro vogal, Quintáns Rei José Luis. Segundo vogal, Gómez Rivas Ramón. Suplentes,
o primeiro suplente do presidente, en este caso da presidenta, Pérez Sabugueiro Laura. O segundo suplente da presidenta, González Nimo Noa. Primeiro suplente da primeira vogal, Nimo Fernández José Manuel. O segundo suplente do primeiro vogal, Oliveira Vidal Begoña. E o primeiro suplente do segundo vogal, Miguel Escobas María Soledad, e o segundo suplente do segundo vogal, da Cuña Sabugueiro Silvia. Estou contando a Silvia pola conversación de antes. Frime. Presidente Crespo Figueira Rubén. Primeiro vogal, Regueira Vázquez Felisa. Segundo vogal, Tubío Laíño Sergio. Suplentes do presidente, o primeiro suplente é Rodríguez Maneiro Alejandra, a presidenta neste caso. O suplente número 2, o segundo, de presidencia, Burés. As maiúsculas non teñen tilde, pero supoño que será Burés. Burés Sóñora Ana Isabel. O primeiro suplente do primeiro vogal, González Iglesias María. A segunda suplente do primeiro vogal, Gómez Rodríguez María del Carmen. O primeiro, en ese caso, a primeira suplente do segundo vogal é Moledo Castro Irene. A segunda suplente do segundo vogal, Miguel Estubío María Rosa. Vilacova. Presidente, en este caso presidenta, Nimo Queiro Yolanda. Primeiro vogal, Figueroa Ró Ermitas. Segundo vogal, Bogullón Figueroa Manuel. Suplentes. A primeira suplente da presidenta é Rodríguez Bustelo Minia. O segundo suplente da presidenta é Isorna Santiago José Antonio, supoño. Primeira suplente do primeiro vogal, García Becerra Lorena. Segundo suplente do primeiro vogal, Mato Creo Yolanda. Primeiro suplente do segundo vogal, Barreiro Camino Ramón. Segundo suplente do segundo vogal, Ronquete González María José. Sabedes que no sorteo xa se ponen máis persoas en caso de que haxa unha reclamación que vai haber porque vive por aquí unha persoa xubilada que queira renunciar o fará e pasará ao seguinte sin ter que volver a celebrar un sorteo. E nada máis, moitas grazas e damos paso a outra historia.